En 77. E a señora Isabel? A señora Franco, 76. E acórdanse... 86. 86, e os tes 77. 77. E no tempo que levan por aquí, acórdanse de algo parecido? Ou... Ningún. No, alguna vez vir así Pero algo de agua sola. creciente e eso, pero comer esta nunca. Agua sola moita, Comer esta pero nunca. que non. Mire que eu teño aí unha casa de un lado e outra do outro, e cando caían as pedras mandaba, teño unha orelita aí se pasa, que hai unha terraza aí grande. Según caían as pedras daquele tellado, pasaban ao outro. Saltaban dun tellado a outro. Iban dun tellado ao outro, e despois os relámpagos que Porque mandaba. están as casas que non desde o lado da calle. Xa. Sí, teño unha parte e outra doutra. Entrou máis tarde, bodegas onde cocinaba no baixo. As dúas bodegas daquele lado, atacadas de auga, atacadas. Isto non puido ser pior. Isto foi un milagro. Mire, un rapaz que tiña unha casiña ali onde a fonte, que é de toda a vida a fonte, como colleu ese regueiro, marchoulle, descargalloulle a casiña toda e todo, todo. Que era unha casa nova? Bueno, era de estimar ben de palleira, de De palleira, meter de meter cousas, cousas. de eso, sí. Estaba chorando, coitado. Home, Isabel, coitado. Tiveron vostedes moitos danos nas casas ou... Bueno, Eu ainda me estropei, no alto ainda me quitou, marchoulle así un pedacinho a un calero e eso, pero bueno, eso tampouco non, eso non é, eso é o de menos. nos encheronse de agua, hai unha trave que tiña de ferro bastante grande, tamén marchou con ela. Alajáronse as facendas que estaban dentro. Eu tamén tiña aí dos viaxes de leña, tamén levou todo. Mira, hasta levou un tractor aí dun que vive aí, hasta levou tamén. Eu non sei aí o que pasou. E por que cree que pasou isto? Eu que sei. Será castigo. A parte pola tromba, claro. Claro. Pero creen que se o mellor o río estuera un poquinho máis limpo... Bueno, é que cando veñen limpiando, espero que lle quitan. Tiñanos que o desanchen. Pero que estuvera o río limpio, isto que ven tanta brasura, hasta nunca había por un río. É igual, Os ríos teñan que telos ben o limpios. río que esté limpio, como É que veña non veñen meter máquinas aquí os arreglos. Eso sí. Que tamén. que todo esté limpio, como veña como ver, vai por decir aquí. Foi moito, isto foi unha desagaración. É que no tempo Isto que veixaban estas pedras por aí que eu estaba na terraza mirando, digo, ai, Virgen Santísima, querida. Dios mío del O cielo. tempo que teñen nunca na vida Nunca non se acorda, non se Viñamos acorda. tormentar de auga correndo e viñan, pero logo daría unha hora xa O pesado. mestre non se acorda que va. Todos os falantes me arrepiou